Benvidas e benvidos a Ferrol, a unha nova entrega de Soltando Estacha. No programa resumo da Liga Galega de Traiñeiras, Trofeo Xunta de Galicia. Imos desfrutar das mellores imaxes da sétima xornada da Liga A. O sábado 1 de agosto disputouse na Enseada da Cabana a 18ª edición da bandeira Cidade de Ferrol. Cada vez que esta cita recorda a Miguel de Eruns Criado, co memorial dedicado a quen foi remeiro da Cabana Ferrol. Primeira contrarreloxo da temporada na Liga A. Vemos en acción os tres equipos da primeira quenda: a Castropol, a cesantes Roda Vigo e o conxunto que se erceu de local, a Cabana Ferrol. Polas condicións do campo cambiouse o formato da regata, non puido ser en liña e polo tanto 6 longos de batalla contra o reloxo. Cuarta virada de Castropol, equipo que pecha a táboa da Liga A. Cesante Roda Vigo ocupa a outra praza de descenso directo a Liga B. Mellores tempos entre estes tres equipos marcounos no primeiro longo a Cabana Ferrol, que a será a revelación da xornada. Remataban os asturianos Castropol, o seu registro rebaixaba en 15 segundos cesantes e gañaba a quenda Cabana Ferrol por case 40 segundos. Soltaba Estacha Narón. A continuación, Mugardos. E a quenda intermedia completaba Bueu Simei. So a Maruxía, a trañeira de Bueu, puido mellorar en da primeira cea boga as referencias establecidas pola Cabana Ferrol. E temos a virada de Mugardos, que viña a dar a sorpresa na anterior xornada, cando remando na súa casa conseguira a cuarta praza. Bueu Simei era a mellor situada das tres na xeral e estaba facendo valer esa clasificación nun campo de regatas moi exixente, sobre todo nos longos de ida, nos que o vento entraba de proa. Narón ia ser a primeira en rematar. Os seus veciños de Mugardos ian rebaixar en 13 segundos o tempo da punta caleira e a mellor marca ata o momento asinaba Bueu Simei, batendo por 7 segundos o tempo da Cabana. A quenda de honra abría Mecos. Un minuto despois comezaba Tirán Pereira. Os seus veciños de San Bertolomeu Bersí eran os penúltimos en tomar a saída e lucindo a camisola amarela de líder soltaba Estacha Cabo da Cruz. Segunda virada de Mecos, un segundo máis rápida que Bueu Simei. Tirán Pereira ia a máis e de ceder 3 segundos con Mecos. Agora só se deixaba un. San Bertolomeu rebaixaba en 3 segundos o rexistro de Mecos e mellor tempo para Cabo por 4 segundos de diferenza. Os de Boiro buscaban a sexta vitoria consecutiva e a emoción centrouse na loita pola segunda praza. Esta cuarta ceaboga, Tirán colocábase segunda por diante de Meira un segundo e con 2 de marxe respecto a Mecos. Cabo xa tiña un colchón de 10 segundos. Imos vivir o final da contrarreloxo con Mecos, que ia a facer cuarta, sendo 12 segundos máis rápida que Bueu Simei. Tirán Pereira, segunda batendo por algo máis de 4 segundos a San Bertolomeu Bersí e triunfo de Cabo da Cruz por 8 segundos, case 9 de vantaxe. Sexta vitoria consecutiva da líder da Liga A e a tripulación de Boiro daba outro paso cara ao título. Imos cos protagonistas. Contábamos con que iba a haber diferencia entre as diferentes tandas, porque collía a marea subindo a primeira e segunda e a última xa comezaba a coller a marea baixando. Entonces era moi importante as referencias tamén. A verdade que salimos aí con ese punch de remar na casa e sen pensar noutra cousa e apretarse. Sen pensar na regata de mañá ni nada, e a verdade que nos saleu bastante ben. Primeira contrarreloxo da temporada, como a xestionastes? Normalmente, como somos un equipo bastante novo, eu creo que ata nos ven mellor remar en contrarreloxo, porque así non andamos pendentes dos outros barcos e andamos a nosa remada e o que estamos traballando, máis que a mirar outros barcos, e a verdade eu creo que traballamos mellor así no formato de contrarreloxo. A verdade que a mí me gustaría haber remado en liña na nosa casa, porque ao final é o premio de todo o ano, sempre que remar na casa é facer o mellor posible, pero bueno, se ten que ser así e non hai volta que darlle. Bueno, e ides a máis, non? Esa temporada, sois os gañadores o ano pasado da Liga B e pouco a pouco ides mellorando os resultados. Sí, eso contábamos con que íbamos a mellorar un pouquiño, porque tivemos aí un par de problemiñas no final da preparación da pretemporada, sobre maio e xuño, tivemos algunha baixa,
entonces contábamos con ir acoplándonos un poquinho máis, somos un equipo novo, entonces ir madurando según vai pasando a competición, pero bueno, a verdade que está superando expectativas e esperamos que non termine aquí. Mañá é un desplazamento bastante lonxe e temos que madrugar bastante a ver como nos vai. Fue una buena semana, parece que estamos encontrando un poco la remada y contentos. Estábamos a 4 puntos de Meira, ahora a 3 y parece que recortando. Y lo importante que hicimos una buena regata y bueno, a mejor, parece. Cando remata primeiro Longo e vos din, mira que estades cuartos, aí que se vos pasa pola cabeza. Que no podemos arriar y hay que darle. Hoy quedan 5 largos más, así que a darle. Al ser a contrarreloj hoy parece que las cosas fueron más igualadas y por lo menos comparado a la semana pasada, que igual sí que fue un campo más injusto, pero bueno, bien, bien. É un honor poder compartir equipo con toda a xente que leva remando tantos anos e os meus compañeiros juveniles e ao final é eso, a ouro completamente, unha regata moi boa, moi peleada e que siga así. A sensación do equipo colleu, non? Velocidade de cruceiro, que ides lanzados. Como vedes a parte final da temporada? Hai confianza? Non queredes caer en excesos de confianza? Home, confianza hai sempre, é o máis importante neste deporte, é o que che fai gañar ao final. Os tempos na bandeira cidade de Ferrol, Memorial Miguel de Eruns Criado. Cabo apuntouse a contrarreloxo, seguida por Tirán e San Bertolomeu. Cuarto posto de Mecos, quinta Bueu, sexta a Cabana Ferrol, séptima Mugardos, oitava Narón, novena Cesantes e décima Castropol. Na xeral, cos puntos repartidos en Ferrol e o día seguinte en Cesantes, Cabo líder con 11 de vantaxe e na loita pola segunda praza San Bertolomeu só conserva un punto de marxe sobre Tirán. Faltan 3 xornadas pro remate da Liga A e soltando estacha volverá para contarllas. Ata a próxima.